Ola, hoxe imos con un novo xogo de auga, o traspaso de auga descendente. Soamente necesitas moitas gañas de xogar e caldeiros de auga de diferentes tamaños. Imos ver como se xoga. Hoxe toca xogar a un xogo de auga. Se tes destreza, podería ser que non te mollaras, pero se non a tes... O xogo durará un tempo indefinido. Dependerá das destrezas de todos e todas as participantes, mais non debería durar máis de 10 minutos. Para xogar preciso ter posto o bañador, unha bandesa con 4 vasos plásticos cheos de auga por equipo, un balde baleiro con auga, roupa de muda. No xogo elimínase alguén? Non, é un xogo cooperativo. E isto que quere dicir? Pois que todos nos axudamos e sempre gaña o equipo, non unha persoa de forma individual. E como se xoga? Imos describir os pasos a seguir para poder xogar ao xogo de as carreiras de camareiros. Paso 1. Formamos equipos. Estes non deberían ser de máis de 5 participantes. Cada equipo vai competir co outro. Se algún equipo ten un menos, o primeiro farao 2 veces. Paso 2. Colocámonos. Cada equipo fai unha fila, colocándose un detrás do outro. O primeiro ten a uns 8 pasos del un caldeiro cheo de auga. Paso 3. Comeza o xogo. O primeiro da ringleira corre a encher os 4 vasos de auga no caldeiro e para volver debe traelos colocándoos na bandesa que debe agarrar cunha soa man. Paso 4. Pasamos a bandesa. Cando este primeiro xogador volva xunto ao seguinte da ringleira, debe pasarlle a bandesa sen que caia ningún vaso e tras quedar sen ela, debe colocarse ao final da ringleira. É importante saber que se durante algún momento do recorrido un ou varios vasos caen, o participante en cuestión debe volver o caldeiro a encher os vasos para facer novamente o trasecto. Paso 5. Repetimos. A partir de aquí, todos e cada un dos compañeiros e compañeiras teñen que conseguir facer o camiño coa bandesa cos vasos cheiños de auga. Paso 6. Rematamos. O xogo remata cando o último que ten que facer o percorrido está adiante coa bandesa na man e os 4 vasos con auga nela. Que che parece o xogo? Divertido, non? Pois tócache e agora a xogar!
máis xogos en profiaracelis.com. Graciñas.